Cunqueiro, ou a moitos nos descubriron a Cunqueiro, por exemplo, saleu o primeiro volume da obra completa de Cunqueiro en Galaxia, onde se recollía toda a súa obra poética até o momento que aparecían os libros que xa se publicaran nos anos anteriores á guerra, non? Entón, aquilo foi un descubrimento. E un desos libros que apareceu nese período de tempo foi Xente de aquí e de colá. Bueno, en Xente de aquí e de colá hai un relato que eu non procede, nin vou a ler aquí inteiro, pero sí que quero aproveitar unha parte deste relato porque me vai servir para introducir a miña intervención. Cunqueiro neste relato, que titula Leiras de Tardiz, fala dun italiano que era moi asido ás pastelerías que había en Buenos Aires. Entonces, este italiano foi un día a unha pastelería e Leiras contaba así a historia. Este italiano dirixeuse ao pasteleiro e dixo: podían facerme unha tarta con biscoito, mermelada de melocotón, nata e un adorno de guindas, todo así arredor. Como non? Contestaba o dependente. E arredor das guindas podía ir un trenzado de amendoas tostadas. Como non? Traguíanlle a tarta e o italián quedábase admirándoa. Belísima, belísima. E podía no medio decir Evviva Arnandino. E a cada lado das letras aparecer un corazón. Como non? O italián mirábase no espello, afiaba o sombreiro, erguía os calzós un pouco, amosando os calcetís colorados. Aquí ten a tarta. E podes parecer por enriba así como un veo de azúcar e canela. Como non? E volve ao dependente e apresenta a tarta ao italiano. Envólvolla. Ou non, vou na comer aquí mesmo. Bueno, aquí temos dous mestres do xornalismo. Dous mestres. E o que lle hai que exixir a calquer mestre e a calquer xornalista de prestixio é toda esta exixencia que facía este italiano ao pasteleiro en Buenos Aires. É o máximo, exixir o máximo. E a estes dous xornalistas se lles exixe o máximo. E fan dous tipos de xornalismo que se complementan, pero que son radicalmente tamén diferentes. Ernesto fai a tarta que se consume no día, que se consume no momento, que é a actualidade máis palpitante e a que xa non sei como pode facer, porque ás 6 da mañá hai unha noticia e ás 9 esa noticia xa pode quedar eclipsada e a velocidade que vamos, que non é como hai 40 ou 50 anos que lías o xornal casi cunha semana máis tarde e seguía tendo vida. Agora é imposible, non? Pero Celeiro é o que prepara esa tarta que demandaba ese italiano, non? Por certo, Cunqueiro era un lambón tamén, e cando iba aquela pastelería que había en Lugo, na Rúa da Raíña, a pastelería Madardo, que creo que pechou, pedía unha dúcia de cañas, e comías todas, non as levaba para casa. Bueno, pois, digamos que aquí temos un xornalista que fundamentalmente ten que preparar esa tarta para comela no día, pero que a prepara con toda a esmero, con toda a exixencia, con toda a radical verdade e lucidez e coraxe que ten que ter un xornalista hoxe en día, e máis aínda cando nos quere dar a súa ollada lúcida e valente, que é sempre un vento fresco que nos chega de Coruña, nesas páxinas. E por outro lado temos o outro mestre do xornalismo que procura facer algo que non ten que ter esa caducidade, que pode resistir ao paso do tempo moito mellor, non? Eu creo, mirando así, vexo estes dous tipos de xornalismo, e os dous son necesarios, pero un ten unhas características e outro ten outro. Neste conxunto de textos que se recollen neste libro de Celeiro, Andares, o autor do prólogo xa nos dice algo que define perfectamente a este home, a Celeiro. Home cordial e retranqueiro, sabio e xeneroso, calmo e inquedo, observador agudo e sempre matinando. A Celeiro se lle ve as leguas que é boa xente. É desa xente
hai xente que se amarga a vida ou que naceu para amargar de vida aos demais. Celeiro é ese tipo de persoas que nos alegra a vida aos demais e que nos fai máis felices, que nos ilumina os días, que nos ilumina as horas que pasamos con el e que ademais tece país. Celeiro é das persoas que construye, que tece e que cose país entre diferentes personalidades, entre diferentes persoas, entre diferentes sensibilidades. Non hai nada máis que ver o libro e decatarse das persoas que fala e de como o fai, que o fai sempre con respeto, con cariño, con admiración, sea unha personalidade pois dun ámbito ou do outro. E logo, neste libro, que ven agrupado así os textos por varios capítulos, neste libro deste home que, ademais de xornalista, é poeta, aínda que eu non lle coñezo a él textos poéticos que apareceran en un libro como poesía, por lo menos eu non os coñezo, pero, primeiro, teño que dicir que fixo un traballo extraordinario sobre un poeta extraordinario que xa debería ter o Día das Letras Galegas hai tempo, que é Fiz Vergara Vilariño, pero é que, ademais, en todos os textos que hai neste libro hai un pouso poético, hai un alento poético, moitas veces na profundidade, que hai que buscalo, e outras veces que está na flor do texto. Pero ese alento poético, esa presencia da poesía está moi presente. E, de feito, hai textos que se poderían perfectamente presentar como un libro de poemas. E nesta primeira parte que agrupa os artigos, é un conxunto de artigos, e só vou falar desa parte, non me vou enrollar máis, é un conxunto de artigos sobre os incendios forestais. E eu creo que non fai falla nin programa electoral, nin de goberno, nin unha tesis doctoral sobre os incendios, nin nada, porque é que está todo escrito. Quen lee este conxunto de artigos ten un diagnóstico claro de cal é a situación que temos cos incendios, de cal ten que ser a terapia para resolvelos, e eu só quero lerdes algunhas frases que aparecen xa nun dos primeiros artigos. Dice: os incendios son destrutores do chan, dos produtos naturais, da gandería, da economía do país e da convivencia. É conveniente forzar a máquina até conseguir que os bosques sexan menos vulnerables ao lume. Compre aplicar mecanismos de prevención e máis adiante dice: parece que os lumes se apagan mellor con prevención, con cuidado e con anticipación, mantendo o monte limpo e preparado para producir. Dío moi ben a tía Manuela que invistan en prevención para aforrar en lamentos e gastar menos en extinguir tantos lumes. É dicir, non fai falla documentarse moito máis sobre os incendios porque está todo escrito aí. E ese grupo de artigos que falan dos incendios forestais remata cun texto que o asinaría o propio Uxío Noboneira. Este capítulo, por un lado, é un manifesto donde denuncia a situación, donde reivindica outra atención e outras políticas para o mundo forestal e para o campo, e, por outro lado, é tamén un texto lírico que remata así: desfíxose o rural, abandonáronse as aldeas, derrumbáronse as escolas, fóronse os mestres, os agricultores, os paisanos, os netos e os avós, todos se foron forzosamente, e aínda que queiran, non os deixarán volver. Eu creo que até aí é un texto poético que o asinaría Uxío Noboneira. Quero dicir unha cousa: é imposible escribir un libro destas características, e con todo isto, se non se ten unha aldea detrás. Se non se ten cos ollos pechados as vivencias da aldea de hai 30, 40 ou 50 anos. É imposible. Este libro, sendo un mestre Ernesto, nunca o podería escribir porque non ten esta aldea. Sinto, eu o mellor te outra, pero esta non. É dicir, Vigo, que é unha cidade que dá grandísimos escritores, como María Xosé Queizán, como Ferrín, que viveu a parte da vida ali, ainda que logo é arraiano e todo eso. Vigo produce
produce. Bueno, hai grandes autores que son vigueses. Non poderían escribir unha liña deste libro, porque non teñen detrás a vivencia, a memoria e todo ese caudal de riqueza do que Luís Celeiro e outras persoas somos afortunados, pero Celeiro, ademais, soubo expresar e sabe expresar con altura literaria, con altura lírica e sempre con lucidez e tamén con coraxe. E repito, para min, o de Celeiro, o mellor de todo é que todo o que fai é sempre para construir país. E nada